Pero a súa resposta é indecente. Eu non lle digo que non saquen a licitación, lle digo que cando sacan a licitación, a Xunta ten que facer constar que os traballadores que están prestando o servicio teñen que ser subrogados, non pode a Xunta presentar un prego de condicións que diga que os traballadores que están prestando o servicio serán despedidos automáticamente cando cambia a empresa licitadora. Ese é o problema. O problema é que a Xunta non defende os intereses dos traballadores. E lle vou decir máis, non hai tal oferta, non hai nada escrito, porque a propia Copasa negouse a que constara por escrito no Consello de Relacións Laborais diante do señor Demetrio, presidente do Consello. Se negou a que o presidente do Consello asinara ese acordo e que quedara un acordo firme, inda en esas condicións de precariedade laboral. Porque vostede non está falando de que esta xente renuncia ao contrato, en todo caso, porque as condicións laborais non lle dá para vivir, porque é miseria. E eu que lle reclamo ao goberno galego é que isto non volva a ocurrir. O vivimos en San Francisco, vivimos cada vez que hai un cambio da adxudicataria. Quen o paga son os traballadores e as traballadoras, e non porque prestaran un mal servicio, non porque incumpliran o seu convenio, sino porque a Xunta decide deixalos desprotexidos en función dos intereses de empresas que despois contratan un novo cadro de persoal en condicións máis precarias. E así se está precarizando o traballo no noso país. E ademais, para que os traballadores non podan defenderse, lles impón uns servicios mínimos que obrigan prácticamente o 100% da plantilla a traballar. Porque os servicios mínimos non están afectando, non se aplican aos traballadores que fan o transporte, se aplica ao conxunto da plantilla e, polo tanto, prácticamente o 100% están cubrindo o servicio. Non falou vostede, polo tanto, do que é importante, e é cantos transportes pellejero máis vai haber, cantas cuestións, cantas veces máis os traballadores tendrán que quedar na rúa para que o goberno se dea conta de que non pode ir por aí dicindo que loita contra o paro mentras permite a precariedade e os despedimentos nas súas propias empresas adxudicatarias. Eu lle pregunto, que vai facer a Xunta para que este acordo realmente quede plasmado e para que as condicións que tiñan en pellejero se manteñan na nova empresa? Nada máis, muchas gracias, señora Martínez.